Entendo que Narón tiñamos un, a ver, unha etapa cumplida, un ciclo do Concello. Se acaban de aprobar os presupostos máis altos da historia do Concello, con máis de 16 millóns de euros de inversión. Entón, unha vez que se executen estes presupostos, pues, o Concello tiña que encetar outra etapa que levará outros 15 ou 20 anos de desenrolo. Por tanto, non costa moito, ainda que é unha aposta importante, o lanzar a levar a experiencia que tes como xestor municipal de un concello, unha comarca en crisis, no cal non salimos destacados, intentar leválo pues, a experiencia a moita xente de Galicia de que hai outro futuro. En un proxecto novo, que é o proxecto de Terra Galega, que de algún xeito, a ver, para resumirlo moi brevemente, ven a completar o menú político que hai en Galicia, ¿no? É dicir, Galicia é unha nacionalidade histórica, igual que o País Vasco e Cataluña, reconocida na Constitución, aí non hai problema ningún, pero cando vamos ás eleccións e nos presentan o menú, pois nos falta algo. Temos un partido estatal, como o PP e o PSOE, que está ben, temos o BNG, que non se sabe o que é, que nunca dice se é partido ou non, a ver, que eu chamo o plato de caldo, inda que teña algún unto que esteña rancio e no medio, como o pega, etc. E faltaba, pois, algo que ten dereito a estar, que non digo que non teña dereito, pero non ten dereito a levar todo o galeguismo. Entonces aí faltaba un partido, pois, de centro, liberal en un aspecto, socialdemócrata en outro, como é Terra Galega, para homologarnos, igual que está Convergencia e Unión, PNV, etc., en todas sí. partes. E este o aposta que temos de normalizar Galicia. Pois é un partido que no abanico político se declara netamente de centro político, así, liberal, bon aí, liberal no aspecto en que aposta moi forte pola iniciativa privada como única vía, como das únicas vías de desenrolo de creación de empreo, e aposta liberal moito pola liberdade das persoas e dos povos, e un partido de ámbito social forte tamén, de que só ten o colle moito da democracia cristián, que os recursos para que a calidad de vida das persoas, é dicir, a vivienda, a sanidade, a educación, etc., podan competir. Dicir, que non, nosotros non falamos nin de ditadura do proletariado, nin de ditadura de nadie. Non? Podemos quitar unha provincia da Coruña, date conta que tuvemos 19.000 votos entre todas as municipales, de todos onde temos presencia, Terra Galega, e temos pues, que te quitar 32.000 ahora, e en Lugo, que falamos menos, pero en Lugo tuvemos casi 9.000 votos nas municipales, e con 11.000, 12.000 votos se pode quitar. Entón, non exagero nada si falamos de dous diputados que poden ser chave en un futuro goberno galego. ¿No? Hai unha frase moi bonita de un de Anguita, un dirigente Esquerda Unida, que dicía programa, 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 ¿no? Entonces Galicia non pode permanecer máis tempo engañada. Galicia o país do Estado español en que máis mentiras que contaron se lle contan por, digamos, por etapas electorales, ¿no? Nosotros, a ver, non temos nin preferencia nin por uns por outros, a preferencia é o povo galego. Tres eixos. Unha cuestión que empaten, é dicir, unha gran austeridade presupuestaria. Se acabaron as festas e gastar máis de 1.000 millóns de euros en elementos non productivos, para dicirlo así. Segundo tema, unha vertebración do país, é dicir, intentar un gran proxecto de vertebración interna de Galicia para acabar coa Galicia de dúas velocidades. Non se pode manter un crecimiento cero ou menos cero na zona do interior, que esta autovía A9 parece que divide Galicia en dous partes, unha lenta que hai na costa e unha marcha atrás que no interior. E terceiro, que é importante, que os recursos se sean directamente para a mellor calidad de vida das persoas, acabando co amiguismo e o clientelismo político. Se chegamos algún día solo a suprimir os máis de 2.500 millóns de euros que se foron gastando nestes anos na palabra subvención, que achegaron a prostituir, fíjate ben, hai que iniciar primeiro unha inversión forte en construir o propia Xunta ou ofertalas en subasta a que o sector privado viviendas de alquiler, viviendas de precios asequibles. Segundo, cambiar as leyes. Non se pode intentar que millóns e millóns de hectáreas da nosa zona rural, e non falo de zonas
protegidas, sino de zonas normales, no se poda ni siquiera dificultades para que un pai pueda hacer una casa a un fillo, porque casi, yo digo como alcalde, con conocimiento, casi está prohibido. E terceiro, obligar en estes momentos a un gran pacto que está facendo o Estado, pero na Xunta podemos apretar máis as clavillas, a que as caixas de aforro galego presten financiación para levar a cabo eses planes de vivienda. Por lo tanto, que non engañen a nadie, o sector da construcción hai que potenciarlo. Eu creo que vai ganar o PP, pero non sei por onde, bueno, un poquinho a baixa. O PP non está ilusionando e non fixo unha oposición en contacto co povo, deu máis a impresión de que estaba mirando o que dicía Raxoi que o que dicía o povo galego. Segundo, digamos, os progresistas de Galicia, entre comillas, que están co PSOE e co Bloque, de cheira a nariz e teñen que poñer un pano para taparse porque hai tes o problema dos eólicos. Imagínate como debo cheirar, que creo que algún saleu vomitando da mesa, digo, do PSOE. Por lo tanto, hai un voto aí que non se sabe que vai facer. Eu creo que o Bloque se vai manter e se non perde algo. O PSOE tamén se vai quizá baixar. E para quitar dous ou tres, é o que estou falando, se nos vamos meter en cuña e chegar a xente, estamos ilusionadísimos.